Ola, que tal, señores? Moi boas noites, benvidos ao segundo dos debates electorais desta campaña para as autonómicas 2012. Un debate que poderán seguir en directo aquí, na Televisión de Galicia, tamén na Radio Galega, nas nosas canles internacionais, ademais na nosa páxina web, onde tamén se poderá seguir en lingua de signos. Quero incidir na importancia desta cita polo acordo acadado entre os tres partidos con representación parlamentaria para que se producise aquí nesta casa, a televisión pública de todos, unha aposta que vostedes refrendaron claramente. Grazas a vostedes, onte no primeiro dos debates, a audiencia media superou o 31% con picos por riba dos 700.000 espectadores. Isto deixa moi claro que os debates interesan e que, ademais, son necesarios. Ben, este segundo cara a cara, que está a piques de empezar, nesta ocasión entre o candidato socialista á presidencia da Xunta, Pachi Vázquez. Moi boas noites. Hola, moi boas noites. E o candidato do Bloque Nacionalista Galego, Francisco Jorquera. Que tal? Moi boas noites. Hola, boas noites. Moitas grazas aos dous pola súa presenza aquí esta noite, onde terán a oportunidade de expoñer ante o electorado as liñas centrais dos seus programas e explicar así os seus plans sobre as que hoxe son as grandes preocupacións da cidadanía. Segundo o acordo acadado polos seus partidos, os temas a debatir serán economía e emprego, benestar e servizos sociais, e hai un terceiro bloque chamado autonomía. Cada un deses bloques terá unha duración de 20 minutos, 10 minutos para cada un dos candidatos, divididos en 5 intervencións de 2 minutos cada unha delas. Se algún dos candidatos non esgotase todo o seu tempo, computaránselles igualmente os 2 minutos. Se excedesen, o que en todo caso non poderá suceder máis ca apenas uns segundos, descontaránselle da intervención final de cada un dos bloques. Nesta última quenda non poderán interromperse e, ademais, terán unha quenda inicial de 2 minutos e unha final de 1 minuto para abrir e pechar este cara a cara. Estas son as normas do debate, idénticas para os tres debates electorais, están claras para ambos, unhas normas, insisto, que deberían facer unha vez máis a miña presenza esta noite prácticamente imperceptible, porque do que se trata é de que as súas mensaxes queden perfectamente claras para todos. Ben, pois empezamos xa. Segundo o acordado, abre o debate o partido que obtivo o maior número de votos na última convocatoria autonómica, neste caso é o representante do Partido Socialista de Galicia, Pachi Vázquez, cando queira os seus 2 minutos. Boas noites, señor Jorquera. O día 21 en Galicia temos que escoller un camiño novo, un camiño distinto, un camiño que nos leve a convertir a política no eixo da vida dos cidadáns, un camiño que nos obrigue a poñer todos os recursos das administracións para resolver os problemas dos homes e das mulleres deste país. Toca cambiar o rumbo xa, toca abandonar ese escenario no que nos foi metendo o señor Rajoy e o señor Feijóo, e toca apostar por estimular a nosa economía, apostar por estimular o noso emprego, tratar tamén de cambiar ese sufrimento o que nos foron levando durante estes últimos anos en Galicia, no que vimos sempre que todo era o mismo, máis recortes, máis reducción, menos dereitos sociales, e poñer en marcha políticas para medrar e para crecer. Pero permíteme que hoxe o diga tamén en un contexto. Nun contexto no que en un país onde o paro medrou o doble que en España, en un país onde a débeda medrou o doble que en España, en un país onde o millor que tiñamos, decía o presidente Feijóo, era o déficit, pero onte, hoxe, nos despertamos con algo tremendamente grave. Nos despertamos con un informe do Consello de Contas que contradice todo o que dixo onte o señor Feijóo en este plató, aquí mesmo onde estou eu. Un informe que dice que no ano 2010 se retiraron das contas galegas 400 millóns de euros que se sacan para falsear, para enganar e para modificar ese déficit deste país. Ese informe ven a decir que en vez de estar a cabeza do que era o control de déficit, nos poñemos nos puntos de cola. Por lo tanto, temos que falar de sacar adiante este país con verdades, sin enganos, e dicíndolle que hai un camiño e un xeito posible de facer Galicia. Moi ben, agora xa a quenda de apertura do representante do Bloque Nacionalista Galego, Francisco Jorquera. Cando queira, ten vostede 2 minutos. Ben, boa noite, señor Vázquez, boa noite a todos. Eu, antes de entrar en debate, quixera manifestar a miña satisfacción porque haxa estes debates, porque creo que é bo para a calidade dunha democracia que a sociedade poida coñecer as distintas propostas políticas, poida asistir a un contraste democrático entre todas elas,
Por iso o Bloque Nacionalista Galego nunca puxo condicións previas para a celebración dun debate, nunca vetou un debate. Por iso o BNG incluso propón unha reforma da lei electoral que contempla que os debates sexan obrigatorios e que contemplan outras medidas para fomentar a participación democrática, para avanzar hacia unha democracia máis participativa de máis calidade. Por lo tanto, expreso en primeiro lugar o meu desexo de que estes debates contribúan a que a sociedade se poda formar unha opinión libre, unha opinión fundada, antes de emitir o seu voto o día 21 de outubro. E quero facer desde aquí un chamamento ao conxunto da sociedade galega a que participe o día 21 de outubro. É importante que a sociedade exprese o seu malestar. É importante que a sociedade proteste ante unhas políticas imperantes que sacrifican os seus intereses para atender os intereses dunha minoría. É importante que a sociedade se movilice, pero é importante que tamén a sociedade utilice a ferramenta de participación que é o voto. O actual estado de cousas só se pode revertir desde a política. Política deriva de polis, de cidade, de cidadán. É a ferramenta que teñen os cidadáns para orientar os asuntos comuns, para orientar a vida social, a vida comunitaria. E o actual estado de cousas só se pode correxir apostando por políticas alternativas, por políticas diferentes, políticas que poñan os intereses da sociedade antes que os intereses dos grandes poderes económicos. Moi ben, agora sí, abrimos o primeiro dos bloques temáticos. Economía e emprego dispoñen de 20 minutos para este asunto, 10 minutos para cada un, que segundo acordaron, abrirá o PSDG e pechará o BNG. Así que, Pachi Vázquez, ten vostede a palabra. Moitas gracias. Señor Jorquera, esta crisis vai de economía. Esta crisis nos ven a decir que o principal problema que está entrando en todas as casas, nas familias, nas empresas, en todos e cada un dos galegos e das galegas, é un problema fundamentalmente económico. Por lo tanto, eu creo que temos que dicirlle a xente a verdade. E temos que pedirlle ao actual goberno e ao señor Feijóo que diga tamén a verdade. Eu estou preocupado porque cando alguén nos ven a plantexar desde o Consello de Contas, órgano que controla o goberno e que analiza ese proceso, nos ven a contar que alguén detrae 400 millóns para alterar a verdade da nosa economía, xa sempre partimos dun punto difícil. Un punto en que a xente desconfía e non cree na acción política. Isto que di o Consello de Contas o dice firmado por un exconselleiro de Economía do presidente Fraga, por o señor Orza. Por lo tanto, poñemos unha vez máis a indefinición e a falta de credibilidade na acción política. Eu quero hoxe aquí plantexar unha acción que nos leve a todos en un mesmo camiño. Dende logo, eu quero plantexar. Mire, sacar a este país adiante vai a significar entrarlle de frente aos problemas da calle, o paro. Poñer arriba da mesa propostas frente a un goberno que non quixo falar deso, medidas contra o paro. Quere dicir unha proposta de nova fiscalidade. Eu quero aproveitar hoxe este debate para poñer de riba da mesa, debullar todas e cada unha das propostas que lle fagan ver este país que ten que pagar, que máis ten para invertir en emprego, en defender os nosos dereitos sociales. Quero mandarlle un mensaxe ás pequenas empresas de que hai camiño a través de novas fontes de financiación e sistemas de crédito. En definitiva, eu creo que neste debate é importante que aproveitemos para plantexar medidas que abran un camiño de esperanza, un camiño de futuro. Señor Jorquera. Sí, señor Vázquez, mañá cantareille as verdades ao señor Feijóo. Pero permítame que lle expoña cales son as propostas do Bloque Nacionalista Galego en materia económica. O BNG considera que é necesario un cambio radical na orientación das políticas económicas. Nun contexto de crise, a primeira prioridade das políticas públicas ten que ser que contribúan a reactivar a economía e a xerar emprego. Para iso propomos unha reforma fiscal para que pague máis que máis ten. Para iso propomos un novo modelo de financiamento para Galiza. E para iso propomos un banco público galego. Pero, ademais, apostamos porque Galiza desenvolva plenamente as súas capacidades productivas para xerar traballo e riqueza en Galiza. Temos a sorte de vivir nun país que ten enormes recursos naturais, que ten enormes potencialidades, que ten unha cultura de traballo enormemente arraigada na sociedade, que ten demostrado a súa capacidade
de iniciativa e de emprendemento. Galiza necesita un goberno que crea no país, que aposte decididamente por desenvolver plenamente as súas capacidades productivas e un goberno que teña determinación política de vencer os obstáculos impostos desde fora que moitas veces impiden que Galiza poida vivir do seu traballo. Para iso hai que apostar polo ensino e pola investigación, porque é imprescindível para modificar o patrón de crecemento, porque é imprescindível para que o coñecemento da xeración xove mellor formada da historia de Galiza revirta en beneficio do país. Galiza ten un grave problema demográfico. É estratégico para Galiza que os nosos mozos e as nosas mozas podan vivir e poidan traballar dignamente na súa terra. Galiza necesita dunha política pública que promova a súa industrialización, apostando polos sectores emerxentes, apostando pola renovación tecnolóxica e a diversificación da súa industria tradicional, que defenda que Galiza poida utilizar no seu beneficio a súa condición de gran produtor eléctrico para traer industrias a Galiza. E Galiza tamén ten que apostar decididamente polo seu sector primario, que en Galiza pode sustentar unha importante industria agroalimentar. Non hai país avanzado no mundo que construíse o seu progreso desde o abandono do campo, senón desde a súa modernización e transformación. Señor Vázquez, a súa quenda. Moitas gracias. Eu coincido plenamente que unha das claves de sair adiante vai ser un modelo de financiación. Hoxe en Galicia non hai financiación. As familias, as empresas non dan chegado aí. Pero eu tamén teño claro que o paro é o problema do 83% das galegas e dos galegos. Datos do CIS. Por lo tanto, non é un tema de cifras. 276.000 homes e mulleres vivindo o drama do paro. Hai que falalo. Pero, sobre todo, hai que darlle solucións. Con Feijóo, 113.000 homes e mulleres foron ao paro ao longo destes 3 anos e medio. Eu viño a poñer en marcha, eu quero falar de poñer en marcha unha política activa de emprego. Eu falei onte, repito hoxe, mozos e mozas, 51.000 parados en Galicia. Hai que darlle unha proposta. A proposta é unhas becas contrato para todos e cada un deles durante un ano para 25.000 homes e mulleres. Isto significa un coste de 39 millóns de euros. 39 millóns de euros que teñen que vir dunha nova fiscalidade. Isto significa 39 millóns de euros en un orzamento que ten 9.000 millóns de euros. Se darlle traballo aos mozos e mozas é o principal, non imos a dedicar polo menos un 0,2% do orzamento da Xunta de Galicia para inyectarlle aí. Pero hai máis, loita contra o paro e privir o paro. Ningún solo despido de traballadores públicos. Traballadores públicos son servicios públicos. Por tanto, temos que seguir entrando por ese camiño. Pequenas e medianas empresas. Lle fai falta financiación. Lle fai falta que lle cheguen recursos para crear emprego e sacar adiante este país. Por lo tanto, a clave é fácil. Máis fiscalidade. Reducir gasto improductivo e invertilo todo en sacar adiante con propostas concretas de onde saco recursos, en onde poño recursos. Mover a máquina da nosa economía, mover a máquina do crecemento económico deste país. Señor Jorquera. Señor Vázquez, ao longo deste debate explicarei as propostas do Bloque Nacionalista Galego en materia fiscal, pero dado que fala da necesidade de financiar as pequenas e medianas empresas, mire, no Estado español apostouse primeiro o goberno Zapatero, despois o goberno Rajoy, por un modelo de reestruturación do sector financiero que está consistindo en entregar máis de 100.000 millóns de euros á banca privada para saneala con recursos de todos e logo repercutir esa factura no conxunto da sociedade en forma de brutais recortes. Unha estrategia que ademais está concentrando o sector financiero nun número reducidísimo de grandes bancos con sede en Madrid. Excepción feita, iso sí, do País Vasco e de Cataluña. Unha estrategia que ademais non está servindo para restablecer o fluxo de crédito para as pequenas e medianas empresas e para as familias. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego propón en Galiza unha estrategia radicalmente distinta. Dotar o noso país dun banco público galego. Dun banco público galego que teña como función primordial financiar a nosa economía productiva. Porque non hai economía que poida financiarse se carecen de instrumentos financeiros propios.
Un banco público galego que evite o espolio do noso aforro, que asegure que o aforro de todos os galegos e de todas as galegas se reinvirta en Galiza para crear traballo en Galiza, para contribuir ao progreso do noso país. E mire vostede, crear un banco público galego en Galiza representa un custe equivalente ao de abrir unha nova autovía interior. En un contexto de crise hai que saber establecer prioridades. E existe banca pública en prácticamente toda Europa. Incluso na Alemanha da señora Merkel existe un potentísimo complexo de bancos públicos regionais que son o sostén da potente industria alemana. Señor Vázquez. Moitas gracias. Coincido en que facer chegar a financiación ás familias e ás empresas é a clave. A onde nos levou a situación actual que ten Galicia? Nos leva a que tiñamos dúas caixas e tiñamos un banco. En este momento nin temos caixas, nin temos banco. O que sí temos é un banco de titularidade pública no 93% xa das súas accións, pero que dicen que ainda lle fai falta 6.000 millóns de euros mal. Por lo tanto, eu o que plantexo é que se o diñeiro público entra en ese banco de titularidade pública, que non collan ese diñeiro público e ese banco e o entreguen a nadie en condicións privadas. Por lo tanto, eu quero que ese fluxo de diñeiro público lle chegue aos cidadáns deste país e que alimente a financiación de Galicia. Fiscalidade. Eu en fiscalidade veño a plantexar cousas concretas. Facer máis con menos é imposible. Hai que ingresar máis. E hai que sacar máis de onde hai. Un imposto á banca. Vostede o dixo. En este lío nos meteu a banca. Un imposto á banca que non repercuta nin en aforradores, nin en depósitos. Que lle repercuta a eles. Como fai Extremadura, como fai en este momento Andalucía, como fai Canarias. Isto xenera ingresos, impostos aos grandes patrimonios, impostos que temos que repercutir directamente para invertir en sanidade e en educación, impostos ao tramo autonómico do IRPF de máis de 120.000 euros, para xenerar dividendos e volver a invertir en emprego, imposto ás grandes superficies comerciales para favorecer as inversións e defender o pequeno comercio. En definitiva, medidas fiscales que propoño que van a xenerar casi 300 millóns de euros que teñen que servir para apuntalar. Mentras tanto, o Partido Popular, Feijóo e Rajoy, impostos ás familias. Subenlle o IBE, subenlle o IBI, subenlle o canon da auga ao 140%, golpeando a todas e cada unha das familias. A fiscalidade nova ten que redistribuir entre os que máis teñen e os que menos teñen. Ata e, dende logo, Jorquera, chegar financiación a todas e cada unha das familias. Sí, señor Vázquez, pero hai que tocar tamén a fiscalidade establecida polo Estado e o modelo de financiación autonómica, porque eso nos afecta dunha maneira moi aguda a Galiza. Mire, o que se está facendo con Nova Galicia Banco é simplemente usar a participación pública para saneala con recursos de todos para logo vendela a precio de saldo ao sector privado, a bancos de fora de Galiza, a fondos de inversión de fora de Galiza. Por lo tanto, socializar as perdas para logo privatizar os beneficios. O BNG propuxo outra estrategia, unha estrategia que coincide co que vostede acaba de propoñer. Presentamos unha proposición de lei nese sentido no Congreso dos Diputados, pero foi rexeitada porque non apoiaron nin o Partido Socialista nin o Partido Popular. Pero mire, eu tamén quero falar de autogoberno, porque incrementando o autogoberno de Galiza temos as ferramentas para en Galiza poder sair da crise, para en Galiza poder loitar contra o paro. Porque esta crise nos ensina a importancia de que un pobo sexa o dono da súa economía, para que a economía este orientada a satisfacer as súas necesidades, a satisfacer, en definitiva, as súas necesidades colectivas. Eu pregúntome se nun contexto de crise é de recibo que o destino do noso aforro, o futuro do noso sector naval, o futuro da nosa pesca, o futuro do noso agro, se decida en Bruselas, en Madrid, os galegos e as galegas non teñamos capacidade de decidir nestes aspectos. Por iso o Bloque Nacionalista Galego plantexa a necesidade de que Galiza poida participar directamente en Europa sempre que se traten asuntos que afecten as súas competencias ou os seus intereses vitais. E por iso o Bloque Nacionalista Galego defende tamén a necesidade de termos un goberno forte e firme con Madrid. Goberne quen goberne en Madrid. Mire, señor Vázquez, póñolle un exemplo. O sector naval.
o Bloque Nacionalista Galego ten emprazado o Goberno Central a que, se non se resolve dunha vez a suspensión do TASLIS, se denuncien os réximes fiscais que bonifican o sector naval de outros países para así estar en condicións de negociar en igualdade desde unha posición de forza ante a Unión Europea. Ten emprazado o Goberno Central a exixir o levantamento do veto de Astano, pero o Goberno Central dixo non, tanto o Goberno Zapatero como o Goberno Rajoy. Señor Vázquez, adiante. Bueno, moitas gracias. Eu creo que son temas interesantísimos e que hai que leválo nun orden. Eu teño perfectamente definido por onde quero sacar adiante este país. O teño claro. Por lo tanto, financiamento, palabra clave, financiamento. Lle repaso rapidamente. Un banco de titularidade pública ten que servir para financiar este país. Se o diñeiro público está aí metido, non vale hora vendelo ou darlle o calquera. Pero temos máis ferramentas. Mire, eu veño a propoñer unha cousa clara e concreta. Pequena e mediana empresa. Que está pasando? Instituto Galego de Promoción Económica. Lle dan créditos lle dan bonificación para créditos que nunca lle dan os bancos. E así está, sin executar, máis do 50%. Eu propoño unha cousa concreta. Instituto Público de Crédito e Finanzas. Como Andalucía. Como outras comunidades que fan crédito directo a pequenas e medianas empresas. A intereses testimoniales. Dinamizar a esa xente que xa non lle queda recurso para sacarlo adiante e poñer encima da mesa propostas. A capacidade de financiamento da pequena e mediana empresa é clave para sacar adiante este país. Por lo tanto, non fagamos o que fixo ata ahora o IGAPE. Nada. Invirtamos e fagamos unha proposta dun Instituto Público de Crédito e Finanzas que lle dé recursos a todos eles. O que está claro é que se o 70% do crédito do IGAPE queda sin executar, algo vai mal. E o que está claro é que non podemos estar no momento de maior dificultade para os pequenos comerciantes e para os emprendedores e que o diñeiro público siga estando sin chegar a eles. Por lo tanto, concreción, ir con medidas que lle teñan utilidade a eles e aí empezamos a dinamizar un tecido perfectamente espallado por cada parte de Galicia con medidas concretas. 200 millóns de euros destinados a través do Instituto Público de Crédito e Finanzas de Galicia. Señor Jorquera. O Bloque Nacionalista Galego propón crear un Instituto Galego de Crédito, pero propón tamén termos un banco público galego, porque son ferramentas as dúas necesarias e perfectamente compatibles. Pero tamén é imprescindível unha política que acredite nas potencialidades do país e aposte pola expansión plena dos nosos sectores produtivos. Mire, falolle do sector primario. Eu lembro, cando era cativo, que se decía que Galiza era a despensa de España. Agora, a maioría dos alimentos que consumimos veñen de fora. Galiza é unha potencia leiteira, pero aos nosos gandeiros págaselles o leite por baixo dos custes de produción e a maioría dos iogurtes que atopamos nos supermercados son franceses ou son de outros países. Galiza era unha potencia pesqueira. Agora xa deixou de ser a primeira potencia pesqueira da Unión Europea. É Dinamarca, un país desenvolvido, un país avanzado, un país que non ten menos recursos, potencialidades que Galiza, e un país que aposta polo desenvolvemento da súa pesca non por darlle as costas á pesca. Galiza ten un extraordinario saber facer no campo da construción naval, pero non pode desenvolver as súas potencialidades froito de decisións políticas de Bruselas que contaron ca complicidade dos gobernos de Madrid que non defenderon os intereses do sector naval galego ante as instancias comunitarias. Por tanto, é imprescindível tamén para desenvolver económicamente o noso país, para sair da crise en Galiza, para xerar emprego no noso país, ter un goberno que defenda o autogoberno, que exerza o autogoberno para por Galiza a producir, para que Galiza construa o seu futuro a partir do traballo das súas xentes e que teña, por tanto, unha atitude firme a hora de que Galiza sexa respeitada en Bruselas e en Madrid. Ben, chegamos aos últimos minutos deste primeiro bloque de Economía e Emprego. Chegou o momento de botar as contas, a ver cantos segundos lle queda a cada un dos candidatos. Neste caso, Pachi Vázquez, o primeiro intervir, ten a súa disposición 1 minuto e 41 segundos. Lembrolles aos dous que nesta derradeira quenda non poderán facer interrupcións. Señor Vázquez.
Gracias. Do autogoberno falaremos no último bloque. Eu permíteme que me centre en resumir o que eu entendo que é a clave da nosa economía. Máis financiamento para familias e empresas, e asumir dunha vez por parte desta dereita, e espero que tamén que a ciudadanía nos axude, a que as recetas da dereita son veneno para a nosa economía. Son veneno que cada vez nos leva a máis paro, a máis recesión e a máis sufrimento. Por lo tanto, hai que tomar decisións. Recaudar máis, fiscalidade máis a quen máis ten, conseguir eses maiores ingresos e reducir gasto improductivo e destinalo a un obxectivo claro, crear emprego e facerlle chegar financiamento a aqueles emprendedores e a aqueles homes e mulleres que se queren sacar adiante este país. Por lo tanto, hai futuro para este país, claro que hai. Cando poñamos en orden e abandonemos esa senda que nos leva a galope tendido hacia o abismo que é xa Portugal ou hacia o abismo que é Grecia. Parar, levantar a cabeza e cambiar e empezar a estimular a nosa economía con ferramentas. O goberno galego ten que ser unha ferramenta para estimular a economía de Galicia. O goberno galego ten que artellar mecanismos que lle permitan a este país poñer en marcha esa roda de crecer, xenerar emprego e blindar os nosos dereitos sociales, sobre todo a sanidade, a educación e a dependencia. O modelo é claro. A dereita se empeña en outra cousa. A dereita se empeña en seguir camiñando por a senda do sufrimento. Con estas medidas de financiación temos que empezar a camiñar, inda que sea lentamente, na senda do crecemento e do estímulo económico. Ata aquí. Agora xa a quenda final para o señor Jorquera ten a súa disposición 58 segundos. Ben, o Bloque Nacionalista Galego aposta por un cambio de rumbo na orientación das políticas públicas para sair desta crise. Pero para que sexa posible ese cambio de rumbo, e sexa un cambio real, é necesario partir de dúas premisas. Primeiro, é imprescindible plantar cara aos recortes e, en segundo lugar, hai que ter moi presente que esta é unha crise de modelo. Mire vostede, señor Vázquez, cal é o problema? Que aquí a senda de recortes iniciou no señor Zapatero, inda que foi continuada con políticas moito máis agresivas por parte do goberno Rajoy, e vostedes están practicando recortes en moitas comunidades, incluso en algunhas coa colaboración de Izquierda Unida, como é o caso de Andalucía. E esta é a crise dun modelo de capitalismo salvaxe, o modelo neoliberal sobre o que está construída a arquitectura económica da Unión Europea. E o BNG no seu momento advertiu de a que conducía ese modelo, opuxose ese modelo, defendeu un modelo alternativo, vostedes non. Incluso pactaron co Partido Popular unha reforma da Constitución que sacraliza as políticas que están abocando señor Jorquera, a unha crise aínda moito máis aguda. Rematou o tempo, remataron estas intervencións e rematou tamén o primeiro bloque temático de economía e emprego. Temos que facer un alto no camiño, serán só 5 minutiños para anuncios publicitarios. Volvemos de seguida con máis debate. Xa estamos de volta, seguimos aquí en directo na Televisión de Galicia neste segundo debate das eleccións autonómicas 2012. Esta noite son o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galegos que confrontan os seus programas. E abrimos xa o segundo bloque temático, serán 20 minutos dedicados a benestar e servizos sociais. Xa saben que dispoñen de 5 intervencións, cada un de vostedes de 2 minutos cada unha delas para desenvolver os seus argumentos sobre esta cuestión. E segundo acordado, este bloque ábreo o candidato nacionalista e pecharao o candidato socialista, así que Francisco Jorquera, os seus primeiros 2 minutos. Moitas grazas. A dereita estáse aproveitando da crise, estáse servindo da crise económica como pretexto para impoñer o seu modelo. Un modelo económico moito máis injusto e no aspecto social para desmontar o estado do benestar. Un estado do benestar que en Galicia, no estado español, xa tiña un grau de desenvolvemento moi inferior aos países socialmente máis avanzados. A dereita está utilizando a crise como pretexto para recortar dereitos que levou décadas conquistar. E frente a estas políticas da dereita, para o Bloque Nacionalista Galego, a defensa dos servizos públicos e das políticas sociais son unha prioridade. É imprescindível, porque os servizos públicos e as políticas sociais, en primeiro lugar, aseguran a igualdade de oportunidades. En segundo lugar,
preservan a cohesión social frente á fractura social que está provocando a dereita no noso país e no conxunto do Estado español. Os servizos públicos e as políticas sociais protexen os sectores máis desfavorecidos. A calidade dun sistema social mídese en como ese sistema atende aos nenos, a súa educación, atende aos enfermos, atende ás persoas con dependencia, atende aos maiores. Esa é a proba de algodón da calidade dun sistema social. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego comprométese a facer dunha prioridade a defensa e o afortalamento dos servizos públicos e das políticas sociais. Por iso o BNG comprométese a que o prioritario é reforzar o ensino público e non asignar máis recursos, como fai o PP, aos centros privados concertados. Por iso o BNG comprométese a que non vai haber un euro de diñeiro público para centros privados que separan nenos e nenas. Por iso o BNG comprométese a revisar toda a política privatizadora en materia sanitaria do Partido Popular. E para facer posible estas políticas apostamos por un cambio nas políticas fiscais e un novo modelo de financiación para Galiza. Pachi Vázquez. Moitas gracias. Non podo estar máis de acordo que absolutamente con eso. Mire, eu tanto estou de acordo en que a calidade de vida, sobre todo en momentos de crisis, depende tanto das nosas políticas sociales que se teño a responsabilidade de ser presidente vou a presentar nos primeiros 100 días unha lei para blindar a sanidade pública e a educación pública. Unha lei que, por certo, xa presentei como candidato, como líder da oposición, e que votou favorablemente o Bloque Nacionalista Galego, coincidimos, pero non podía ser de outro xeito. Denegou o Partido Popular en Núñez de Feijóo. Unha lei que vai a defender e garantirlle a toda Galicia que en sanidade e en educación hai que invertir cada ano máis que o ano anterior. Unha lei que, ademais, nos vai a garantizar unha sanidade e unha educación pública universal e gratuita. Mira, a sanidade e a educación perderon moito espacio en estes 4 anos de goberno do Partido Popular. Por iso que agora temos que facer algo importante. Recaudar máis diñeiro, cunha fiscalidade máis xusta, e adicala a blindar os nosos dereitos sociales. Adicala a que o diñeiro que recaudamos en impostos á banca, en impostos aos grandes patrimonios, en impostos a grandes áreas, en impostos a altas rendas, eso temos que canalizalo a defender a calidade de vida de todos os homes e mulleres deste país. 200 millóns de euros máis cada ano adicado desa fiscalidade a blindar sanidade e educación. Pero hai outra cousa. Eu creo que, pensando nos nosos maiores, pensando na xente que ten discapacidade, nós temos que, dende logo, vou acadar un compromiso, non? O compromiso de levar adiante as políticas de dependencia. Esa política de dependencia que ten que tamén blindar a calidade de vida dos que están mal dentro dos que están mal. Por lo tanto, aí tamén hai que dedicarlle 100 millóns de euros máis cada ano a política de dependencia para satisfacer as necesidades desa xente. Ata aquí, Francisco Jorquera. Señor Vázquez, o Bloque Nacionalista Galego no seu programa ten medidas en materia fiscal operando sobre a cesta de tributos cedidos á comunidade autónoma e sobre os tramos dos impostos estatais nos que Galiza ten capacidade normativa para elevar a progresividade do sistema fiscal, polo tanto, exixir un maior esforzo fiscal a quen máis ten frente ás políticas impositivas do PP que cargan os impostos sobre os traballadores, sobre as pequenas e medianas empresas, os autónomos, suben o IVA e logo decretan amnistías fiscais para os grandes defraudadores, temos, polo tanto, esas propostas fiscais para obter máis recursos de cara a atender políticas que aposten pola creación de emprego e políticas de protección dos servizos públicos e as políticas sociais. Pero non abonda, señor Vázquez, non abonda, porque no Estado español vivimos a paradoxa dun modelo que é moi descentralizado na xestión do gasto e é un modelo enormemente centralizado na xestión dos ingresos. Os grandes impostos os fixa o Estado. Prácticamente, a gran parte dos impostos polos que contribúen os galegos os recauda o Estado. E logo o Estado quen transfire ás comunidades autónomas unhas cantidades para atender as competencias e servizos que ten transferidos. Polo tanto, si queremos dotar de recursos ao goberno galego que permitan blindar os servizos públicos, as políticas sociais
é imprescindível actuar tamén nunha dupla dirección. Unha reforma fiscal no conxunto do Estado frente ás políticas de desarme fiscal que se estiveron practicando nas últimas décadas e un modelo de financiación autonómico novo para Galiza. Mire, cambios na política fiscal do Estado. O BNG fixo propostas que permitirían, actuando sobre as grandes fortunas, sobre as rentas máis altas, recadar 8.000 millóns de euros máis o ano no conxunto do Estado español. Que se aplicásemos eso ao sistema de financiamento autonómico actual, para Galiza serían 536 millóns de euros. Pero, señor Vázquez, o seu partido e o Partido Popular votaron en contra. Señor Vázquez. Moitas gracias. En Galicia pode ter a completa seguridade de que nós, todo, que millore a financiación autonómica do noso país, vai ter ao seu lado o Partido Socialista de Galicia. E hoxe, en política social, quero falarlle basicamente dun elemento que é a porta de saída desta crise, a nosa educación. A educación vai ser a clave para facer unha Galicia que vostede fala, competitiva, unha Galicia que mire cara ao exterior. Nós temos que explicarlle a todo o mundo que a educación non é un gasto, a educación é unha inversión de futuro, e que se non hai educación non vamos a ter futuro. Por lo tanto, para crear un novo modelo de economía productiva, competitiva, fai falta coñecemento. Invertir en coñecemento, invertir en universidades, invertir en innovación, invertir en investigación. Non deixar que os cerebros mellor formadores de Galicia salgan para fora, esa vai ser unha das claves do futuro deste país. Por lo tanto, eu creo que hai que acabar con ese sinsentido do Partido Popular en que abandona a inversión en universidades, 25% menos, pecha centros de investigación, abandona a política de innovación, reduce 2.500 docentes e dice que mellora a calidade de enseñanza, pero é imposible. Por lo tanto, o que hai que facer é investir máis e garantir, con esa lei que eu decía que blindaba, intentar acadar os niveles e os ratios de niveles europeos. Hai que potenciar o ensino público. Hai que investir en ensino público. Nós, desde logo, vamos a retomar a gratuidade de libros de texto e libros en préstamo. 7 millóns de euros que vamos a dedicar a eso. Seguramente, os 7 millóns de euros mellor gastados de todo o orzamento galego que lle faciliten eso. E, polo tanto, eu quero tamén recordarlle, segregación nos colexios, cero. Empezas separando as rapazas e acabas marxinando as mulleres cando son maiores. Eses recursos dos concertos, a máis becas, a máis comedores escolares e a máis libros de texto gratuito. Por lo tanto, o futuro pasa por a nosa educación. Francisco Jorquera. Señor Vázquez, eu vou seguir falando de fiscalidade, porque estou totalmente de acordo en que a educación ten que ser unha prioridade, a sanidade ten que ser unha prioridade, as políticas sociais teñen que ser unha prioridade, pero os cidadáns son intelixentes. Saben que estamos nun contexto de crise, que os recursos públicos non son ilimitados. Por tanto, hai que explicarlle aos cidadáns que pensan facer os gobernantes para obter os recursos públicos imprescindibles para atender políticas necesarias para o conxunto da sociedade. Mire, e se non modificamos o actual sistema de financiación autonómica, é imposible contar cun ensino público de calidade, cunha sanidade pública de calidade, ter en Galiza políticas de atención ás persoas dependentes, ter uns potentes servizos sociais. Co actual sistema de financiación autonómica, Galiza, dos tributos das transferencias que recibe o Estado, tan só costea o 70% das súas necesidades de financiación. A media das comunidades autónomas costea o 84%. E hai un dato que é imprescindible saber. O Estado recauda en Galiza, polos distintos conceptos impositivos, máis de 9.000 millóns de euros o ano. Eso que recauda o Estado dos impostos das galegas e dos galegos o ano e transfire a nosa comunidade para atender as competencias e servizos transferidos a Galiza, 6.215 millóns de euros o ano. Por iso, hai que invertir o modelo. Galiza ten que ter plena autonomía fiscal para que os impostos dos galegos e das galegas non emigren, para que os impostos dos galegos e das galegas en primeira instancia se destinen
a mellora do noso ensino, a mellora da nosa sanidade, a crear riqueza, a crear emprego en Galiza. Pachi Vázquez. O novo modelo de financiación ábrese no 2013. Pode ter por seguro que vai ter un aliado no socialismo galego para dar unha batalla que consiga acabar o mellor modelo de financiación para este país. Os clásicos elementos de dispersión, os clásicos elementos de encarecemento de servicios van a estar permanentemente postos por riba da mesa. Por lo tanto, non duvide de que vamos a estar de acordo e que vamos a plantexar unha línea de traballo conxunta. Eu creo que tanto o señor Rajoy como o señor Feijóo, se en algo foron particularmente cruéis con este país, foi ca sanidade pública. Tiñan a teima de que se arreglaba esta crisis cobrándolle aos maiores, cobrándolle aos enfermos, cobrando as prestacións sanitarias. Por lo tanto, eu creo que se está cometendo unha das maiores injusticias do noso modelo democrático. Cobrarlle aos nosos maiores, a xente que ten as pensións máis baixas de España, e cobrarlle a sanidade é a antesala de finalizar un modelo de sanidade pública. Por lo tanto, eses 33 millóns de euros que están pagando os pensionistas galegos por os seus medicamentos, temos que facer o que puxo en marcha xa o Lendakari, Pachi López no País Vasco. Hai que poñer en marcha un plan para que esa xente non teña que pagar. Eu me comprometín e me quero comprometer aquí, que a saúde non se xoga. A saúde non pode depender da conta corriente de cada un. A saúde ten que depender dun goberno, dun Estado que garantice esas prestacións. Por lo tanto, en Galicia, se estamos facendo trampas, estamos perjudicando a xente que está enferma. As listas de espera están manipuladas. Toda España conta as listas de espera dun xeito, menos en Galicia que a contan de outro, para dicir que temos menos lista de espera. O saben ben os nosos doentes. Se pechamos quirófanos, se hai 1.100 sanitarios menos, as listas de espera dispáranse. E se por encima hai un goberno galego que o oculta, é unha doble crueldad que a xente que está enferma. Francisco Jorquera. Sí, señor Vázquez, pero non abonda con melloras no actual sistema de financiación. Hai que ir a un novo modelo de financiación, a un modelo de concerto. Eu, se son presidente da Xunta de Galiza, comprométome a que Galiza vai otorgar prioridade a que Galiza teña un concerto económico, porque hai que invertir o proceso. Ten que ser Galiza quen diseñe a política impositiva que mellor atenda as necesidades dos galegos e as galegas. Ten que ser Galiza quen recaude xestiones e impostos, aínda que logo transfira unha cantidade ao Estado para atender os servizos que xestiona directamente o Estado. Porque, do contrario, non temos ferramentas para plantar cara aos recortes. O principal instrumento que ten nestes momentos o Goberno Central para impoñer as súas políticas de recortes é precisamente que o actual modelo condena as comunidades autónomas a unha dependencia crónica das transferencias do Estado. E deste xeito pode dictarlle as políticas económicas a facer, as políticas presupuestarias a facer, e, polo tanto, evitar que as comunidades autónomas que Galiza, o noso país, pode establecer as súas propias prioridades. E mire, vostede falou do País Vasco. No País Vasco existe un modelo de concerto que fai que unha empresa galega con sede en Galiza, como Inditex, tribute polo imposto de sociedades no País Vasco polas actividades económicas que desenvolve no País Vasco. O mismo pasa con Citroën, o mismo pasa con Unión Fenosa. Con Galiza non ocorre, porque o imposto de sociedades non está na cesta de tributos sobre os cais a comunidade autónoma e ten unha parte da transferencia e ten unha parte de capacidade normativa. Resulta que Inditex, con sede social en Galiza, tributa por imposto de sociedades en Madrid. O mesmo acontece con empresas que se lucran para facer negocio dos nosos recursos naturais como a Unión Fenosa. O mesmo acontece con Citroën España. Pois Galiza necesita que as empresas que operan en Galiza tributen a parte que lle corresponde polas actividades económicas desenvolvidas en Galiza no noso país, para que contribúan ao progreso do noso país, a protección dos nosos servicios públicos, das nosas políticas sociais. Señor Vázquez, cando queira. Moitísimas gracias. Insístolle, no 2013 ábrese o novo modelo de financiamento. E teña vostede seguro unha cousa, e yo transmito tamén a toda Galicia, aqueles que nos estén escoitando. Dentro do marco da Constitución, calquer ferramenta que millore o financiamento do noso país e nos dé forza
para sacar adiante o noso autogoberno, insisto, vai ter absolutamente a complicidade do socialismo galego e de quen lle fala. Mire, esta crise está golpeando a moita xente, pero se hai alguén que está golpeando dunha maneira máis cruel é os nosos pensionistas. Por eso que eu creo que en este país que ten as pensións máis baixas de España, eu xe que yo quero pedir e garantirlle que nunca vou a facer o que está facendo o Partido Popular, que está xogando con eles. Estalle dicindo que lle vai a subir o 1% por un lado, cando sabe que van a perder o 3,5% do poder adquisitivo. Estánlle dicindo que lle van a medrar as pensións, cando na realidade vanlle a disminuir 250 euros ao ano por pensionista. Por lo tanto, eu creo que hai que crear un modelo que garantice claramente que ese sistema de pensións o vamos a manteñer dentro, apartado, do que é o debate. En este momento, nas eleccións galegas nos xogamos algo máis que Galicia. Nos xogamos Galicia, pero nos xogamos parar a unha dereita que se empeña en costear un rescate e pagar esta crisis que as pensións dos nosos maiores. Eu o que lle quero decir é que cando nos xoguemos as eleccións o día 21, cando vayamos a votar, temos que pensar non só no que nos está pasando, senón no que nos pode pasar. Porque está claro que no rescate hai cláusulas. Está claro que van plantexarlle o adiantar os plazos da xubilación antes dos 67 anos, que van alongar os períodos de cotización. Ganarlle as eleccións ao Partido Popular en Galicia é algo máis que defender o noso autogoberno. É defender a garantía de que se lle paran os pés, que se define claramente un dique de contención contra esa dereita que nos quere levar cara ao abismo. Así entramos xa nos derradeiros minutos dese segundo bloque de Benestar e Servizos Sociais, unha derradeira intervención na que non poderán haber interrupcións, na que descontados os segundos utilizados de máis, o señor Jorquera lle quedan agora mesmo 1 minuto e 23 segundos, cando queira. Sí, señor Vázquez, vostede fala da Constitución, pero a Constitución nada máis que contempla un réxime de plena autonomía fiscal para as comunidades forais, o País Vasco e Navarra. E digo eu de que a Constitución se poderá reformar non só cando dita a señora Merkel, senón cando é necesaria para atender tamén as necesidades dos povos, as necesidades das maiorías sociais. Vostede sabe, mellor que ninguén, que un modelo político está en relación co modelo económico e co modelo social que se persigue. En o Estado español estamos vivindo unha ofensiva centralista, pero estamos vivindo unha ofensiva centralista que ten un obxectivo. A dereita necesita concentrar o poder político para concentrar a riqueza e o poder económico, no social e no territorial. E necesita concentrar o poder político imponiéndolle ás comunidades autónomas brutais recortes para desmantelar o estado do benestar, porque no Estado español o gasto social depende en boa medida das comunidades autónomas. Por iso é imprescindível apostar por outro modelo de financiación que dote a Galiza de plena autonomía en materia fiscal e financiera, que evite a dependencia a respeito das transferencias do Estado as que nos condena este modelo si queremos facer posible unha saída social, unha saída xusta á crise en Galicia. Moi ben, señor Vázquez, ten vostede 1 minuto 19. Moitísimas gracias. Dentro da Constitución, calquera proposta de nova financiación topará o noso apoio. Para cambiar a Constitución por consenso de todas as forzas políticas deste país, estaremos sempre dispostos. Por lo tanto, hai 2 espacios no que lle quero dicir que nós vamos estar aí. En este momento, falando das políticas sociales, eu quero dicirlle que é o momento. Como sabe, eu como médico nunca se cura unha anemia sacándolle máis alimentación ao paciente. Fanlle falta vitaminas. Non se cura esta sociedade sacándolle aquelas cousas que lle son absolutamente necesarias. O Partido Popular está facendo máis do mesmo. Está sempre con menos sanidade, con menos dependencia, con menos educación, con menos servicios sociais. Ese camiño non é o que hai que seguir. Hai que cambiar. Hai que cambiarlo e canto maior é a crisis, maior ten que ser a cobertura social. Por iso que aí é onde eu quero comprometerme con un goberno distinto. Un goberno de progreso eficaz, con un goberno de progreso sensible cas necesidades da xente, das persoas. Un goberno que cada vez que toma unha decisión teña claro que o primeiro son as persoas e, sobre todo, as que peor están pasando.
Moi ben, ata aquí benestar e servizos sociais, pero como saben, hai aínda un terceiro bloque temático titulado Autonomía, que segue o mesmo esquema cos anteriores, mesmos 20 minutos, mesmas 5 intervencións para cada un de vostedes, e segundo o acordado, este bloque abrirao o BNG e pecharao o PSDG. Así que, señor Jorquera, cando vostede queira. Señor Vázquez, teña a seguridade de que se o Bloque Nacionalista Galego defende o autogoberno, defende a necesidade de reforzar o autogoberno, de dar pasos cara que Galiza sexa un país soberano, é porque ante todo nos preocupan as persoas, ante todo nos preocupa a xustiza social, ante todo nos preocupa crear emprego no noso país. Mire, sabe que vivimos tempos no que hai quen pretende meter medo ca palabra soberanía. Soberanía significa algo tan sinxelo como que un pobo debe de ter plena capacidade de decisión sobre os seus propios asuntos e relacionarse con outros povos en termos de igualdade e de cooperación. Pero é que, ademais, esta crise económica ensina dunha maneira evidente que a ausencia de soberanía conduce na práctica a ausencia de democracia e a ausencia de xusticia social. Conduce o que estamos vendo todos os días en Europa, donde as decisións se toman en ámbitos que non emanan da vontade democrática dos povos, en ámbitos que non teñen en conta os intereses lexítimos dos povos, as necesidades das sociedades, en ámbitos sometidos aos dictados dos grandes poderes económicos. En Europa, na Troika, temos un claro exemplo. Por tanto, a ausencia de soberanía conduce a efectos prácticos a ausencia de democracia, a ausencia de xusticia social. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego plantexa a necesidade de que Galiza defenda, reforce, amplíe o seu autogoberno para que o pobo galego teña amplos espazos de libre decisión. Para o pobo galego é básico ter un control real sobre a súa economía, para pôr todo o país a producir, para xerar traballo e benestar en Galiza. Señor Vázquez. Moitas gracias. O autogoberno é bo para Galicia, e o saben todas as galegas e todos os galegos. Por lo tanto, eu quero transmitirlle aquí a vostede e a toda Galicia que en autogoberno ningún paso atrás. Quen está socavando o Estado das autonomías e o autogoberno galego é o propio Partido Popular, que non cree en él. Quen está socavando e lle fixe un dano, eu creo que irrecuperable a corto plazo a este país, foi o señor Feijóo, que vetou e bloqueou a reforma do Estatuto de Autonomía que nos tiña que equiparar a todas aquelas comunidades autónomas que hoxe xogan en unha liga distinta. Quen ten unha obsesión real co Estado das autonomías e que mesmo fai 3 días dixo que non tería ningún empacho en devolver competencias ao Estado, que non o poñería nervioso, é literal o que dixo, é o señor Feijóo. Mire, eu lle podo decir que eu non vou a facer o que fixo o señor Feijóo. Nunca deixarei de defender o meu país. Nunca vou a deixar indefensa a Galicia. Feijóo sempre que tuvo que escoller entre o Partido Popular e Galicia, sempre escolleu o Partido Popular. O fixo cando Rajoy lle prohibiu reformar o Estatuto Galego, sabendo que facía falta porque era economía, eran dereitos, era competir en igualdad. Cando vostede fala do novo modelo de financiación autonómica, vamos chegar en inferioridade de condicións porque non levamos un estatuto actualizado que nos permita competir en ese momento. Por lo tanto, eu quero dicirlle que autogoberno, todo. Teito competencial, todo. Usar o autogoberno e o teito competencial é a clave. Eu tamén creo que aí temos que conquerir, eu desde logo teño que conquerir que Galicia exerza o seu autogoberno e pelexe polo máximo teito competencial para defender este país e sacar adiante este país. Francisco Jorquera. Mire, señor Vázquez, todo o que teño que criticar da actuación do goberno Feijóo neste aspecto, direillo mañá o señor Feijóo, non lle caiba dúbida. Pero mire, se eu son presidente da Xunta de Galiza, se o BNG goberna este país, o noso compromiso non é simplemente en materia de autogoberno non dar ningún paso atrás. O noso compromiso é, en materia de autogoberno, dar claros pasos adiante. Porque, ademais, é imprescindible, é necesario. O Estado das autonomías está en crise. O Estado das autonomías está en revisión. Vostede sabe que eu
até hai uns días, aínda era o portavoz do BNG no Congreso dos Diputados. E en Madrid fálase de moitas cousas. En Madrid fálase de sustituir a autonomía política por unha autonomía administrativa. Fálase de suprimir autonomías. Fálase de fusionar autonomías. Pero en Madrid non hai quen se atreva a discutir que nese proceso de revisión do modelo de Estado Euskadi e Cataluña teñen que ter un estatus distinto. Incluso é evidente que en Euskadi e en Cataluña se están configurando unhas maiorías sociais amplísimas que van facer que o País Vasco e Cataluña teñan máis capacidade de decidir. E para o pobo galego é máis importante que para o pobo vasco e o pobo catalán ter capacidade real de decidir sobre os seus propios asuntos, ter máis espazos de libre decisión. Miren, o Estado das Autonomías existe porque hai tres realidades nacionais diferenciadas no Estado español: Galiza, Euskadi e Cataluña. O Estado das Autonomías existe porque Galiza é unha nación. Se prefire que falemos en términos constitucionais, unha nacionalidade histórica ao mesmo nivel que Euskadi e Cataluña. E na vindeira legislatura vai xogarse tamén o futuro de Galiza, o papel e o peso que vai ter Galiza nese modelo de Estado en revisión. E se eu son presidente da Xunta de Galiza, Galiza vai ter a mesma capacidade de decisión que, sin lugar a dúbidas, vai ter Euskadi e Cataluña. Ata aquí, Pachi Vázquez. Perfectamente. Mire, eu creo en Galicia. Eu creo no seu autogoberno. Para min non é un problema. Para outros, sí. Para min é unha fortaleza que temos como país e, dende logo, eu vou estar sempre na defensa do autogoberno deste país. Lle digo máis. Cando se plantexen reformas constitucionales de modelos, Galicia xogará sempre na Liga das Nacionalidades Históricas de España. Non sei o que lle preocupa a outras comunidades, non lle poño nombres, pero donde este Cataluña, donde este o País Vasco e donde este Galicia van estar sempre no mesmo nivel de competencias. Por lo tanto, eu que lle quero dicir a vostede que eu estou donde está a maioría das galegas e dos galegos. A maioría das galegas e dos galegos está rexeitando unha postura recentralizadora do Partido Popular que quere involucionar un Estado autonómico que nunca creeu no autogoberno. E eu manteño unha postura constitucional. Dentro da Constitución, todo. Se hai unha reforma da Constitución na que consensuemos todas as forzas políticas cambios, Galicia máis da máis. Sempre en primeira división. Pero, en todo caso, eu creo que hoxe, a inmensa maioría das galegas e dos galegos o que están é pendentes de apuntalar, de defender e de facer unha Galicia forte. Unha Galicia na que o seu autogoberno sexa o principal mecanismo para sacar adiante este país. Unha Galicia onde o seu autogoberno sexa quen defende os seus sectores productivos. Unha Galicia onde o seu autogoberno é o que vai sempre por diante, poñendo os elementos necesarios para que o noso sistema financiero, o noso sistema económico, o noso sistema sanitario, educativo, teñan sempre en Galicia o cerne das súas decisións. Señor Jorquera. Pero, señor Vázquez, o problema é que o noso autogoberno, xa nestes momentos, está convertíndose en papel mollado, porque toda a ofensiva centralista que houve neste período está facendo que as comunidades autónomas, en exercicio das súas competencias, non poidan diseñar políticas diferentes adecuadas á realidade dese territorio, que para iso é para o que ten que servir o autogoberno político. Por tanto, non se trata simplemente de esperar a se hai un proceso de reformas. Trátase de impulsalas. Por lo tanto, eu, se son presidente da Xunta de Galiza, vou a impulsar que Galiza teña máis autogoberno, defendendo as actuais competencias, defendendo a ampliación competencial, defendendo que Galiza teña participación directa en Europa cando se trate de asuntos que afecten as súas competencias ou aos seus intereses vitais, defendendo un novo modelo de financiación para Galiza que dote o noso país de plena autonomía fiscal e financiera, e defendendo unha reforma da estrutura político-administrativa de Galiza que adecue a administración en Galiza a súa realidade nacional, suprimindo institucións total e absolutamente caciquís, obsoletas
ineficientes como son as diputacións provinciais. Unha das contradicións do actual modelo de Estado é que se impulsou un novo modelo de organización político-territorial, o Estado das autonomías, sin cuestionar antes o previamente existente, o modelo provincial. As diputacións provinciais son as institucións máis ineficientes, son as que destinan unha maior porcentaxe do seu gasto a gasto corrente, non o que necesitan os cidadáns, inversión, servizos, en definitiva, destinan o seu gasto a manter o tinglado e son as que teñen menos capacidade de xerar ingresos, dependen das transferencias de outras administracións. Simplemente, suprimindo as diputacións provinciais, en Galiza aforraríanse 400 millóns de euros que serían moi necesarios para atender políticas ao servizo das necesidades das maiorías sociais. Ata aquí, señor Vázquez. Moitísimas gracias. Insístolle por terceira vez. Donde quepa na Constitución a defensa de Galicia, os primeiros. Cando haxa que traballar para un cambio da Constitución, os primeiros, cunha palabra, por consenso, entre todos os ciudadanos deste país. Eu non lle quero facer o que fixo o Partido Popular e o que pretendía facer tamén en Galicia. Cando se cambian as normas, teñen que ser por consenso de todos. Pero cando haxa ese consenso de todas as formacións políticas, teña por seguro que donde este eu vai estar alguén que sempre Galicia vai estar de primeira. Por lo tanto, esa fortaleza que temos que recoller entre todos, temos que apuntalala, temos que mirar o que nos une, temos que obviar o que nos separa e temos que canalizar esas enerxías todas hacia facer forte o noso país. Unha das maneiras de facelo forte do que quero decir aquí, da que me sinto singularmente orgulloso, é da nosa lingua. Eu me sinto, non só falo en galego, sinto en galego. Soño en galego, como todos, como tantos homes e mulleres deste país. Este país que viu como nunca a lingua foi un problema para nós. Incluso, co propio presidente Fraga, tuvemos un certo consenso dentro da lingua, e que tuvo que chegar alguén que rompeu ese consenso. Por lo tanto, eu quero dicirlle que, se son presidente deste país, nos primeiros 100 días vou anular ese decreto de galego. Vou anulalo porque eu creo que é a maior afrenta que lle fixo nunca a nosa lingua. E porque creo que a lingua ten que volver a ser algo que nos una. Como estou seguro que lle pasa a inmensa, amplísima maioría das galegas e dos galegos. Eu quero unha Galicia na que invistamos e na que traballemos mirando cara ao mundo. Isto se está movendo, Galicia se move, o mundo se move. Nos temos que conseguir que as nosas ideas, as nosas empresas, os nosos produtos, todo aquilo que facemos en Galicia, colla cara ao mundo. Axudar os emprendedores e abrir escenarios novos. Quen non debemos deixar que salga son os nosos fillos e fillas. Traballar aquí e mandar ideas, produtos e empresas fora do mundo para ser competitivos. Francisco Jorquera. Pois, señor Vázquez, teña a tranquilidade de que, se son presidente da Xunta de Galiza, eu tamén me comprometo a derrogar ese decreto vergoñento, un decreto de ataque ao galego. Mire, onte asistí a un feito vergonzoso vendo o debate entre vostede e o señor Feijóo. Que un señor que sigue sendo, de momento, presidente da Xunta de Galiza, fale de que en Galiza temos o galego, temos o castelán, pero o importante é o inglés. Eu nunca escoitei a un presidente francés decir que o importante é o inglés, non o francés. Eu nunca escoitei a un presidente alemán decir que o importante é o inglés, non o alemán. Eu nunca escoitei a un presidente norteamericano decir que o importante non o inglés, que é o chinés. E nunca escoitei a un presidente español decir que o importante é o inglés, non o español. E mire, ter unha lingua propia non é un feito única e exclusivamente identitario que nos diferencia como país. Ter unha lingua propia nun mundo globalizado é un factor que pode contribuir ao desenvolvemento do noso país. Porque que teñamos unha lingua propia permite que exista unha industria cultural que se expresa nesa lingua. E se esta industria cultural ten apoio decidido desde os poderes públicos, Galiza ten a ventá de oportunidade que representa que máis de 200 millóns de persoas no mundo falan unha lingua que é filla da nosa e é irmán da nosa. En calquer país avanzado, a cultura non só é un ben social, non é só un ben inmaterial. A cultura é un factor fundamental no seu progreso económico. E Galiza
padeceu até agora un goberno que polo seu sectarismo a respeito do idioma e a cultura do país está desaproveitando un factor vital para o desenvolvemento do noso país. O Bloque Nacionalista Galego, desde o goberno, apostará desde logo por outras políticas. Ata aquí, señor Vázquez. Señor Jorquera, o autogoberno, o millor que ten é cando se exerce. E hai que exercelo en 1000 campos. A min me gustaría poder exercelo como presidente, saben que? Na defensa da economía do meu país, na defensa dos sectores productivos, en interveñir desde aí e exercer o 100% das competencias para blindar a defensa de sectores que están fatal. Do sector lácteo falaba vostede, donde xa non dan máis, xa non dan nin para pagar o pienso, xa non consiguen que os precios estén aí. Exercer a capacidade de inspección, exercer a capacidade de competencia, exercer no naval, deixar de contar mentiras con temas como Pemex e exercer as competencias propias, exercelo nas nosas flotas. Permítanme que hai un tema particular que eu quero referirme hoxe aquí a él. Os homes e mulleres de Alcoa, defender desde o goberno galego, desde as competencias do goberno galego, a esas fábricas claves para o futuro de Galicia, a esa empresa da Mariña que está ameazada, e de Coruña, e que temos que sacalos adiante. Eu lle quero mandar desde aquí unha mensaxe. Estamos con eles. Vamos dar a batalla con eles. E vamos poñer todo no asador para que se resolvan eses problemas. Na defensa desde o autogoberno do sistema financiero galego. Este presidente que deixou esvair o sistema financiero galego, que non é capaz de plantarlle cara ao tema das preferentes, que cada vez que ve a xente das preferentes se esconde porque non foi quen no seu momento, cando se produce a fusión das caixas, de poñer en riba da mesa, oiga, que pasa con isto? Por lo tanto, eu creo que o modelo de autogoberno é algo máis que si mismo un concepto, é unha ferramenta para facer país, unha ferramenta para darlle potencia a este país, e sobre todo unha ferramenta que nunca quixo usar o Partido Popular para escribir as páxinas do futuro con competitividade, con garantías e buscando, dende logo, sacar adiante e mellorar a calidade de vida das galegas e dos galegos. Entramos xa nos últimos minutos deste terceiro bloque dedicado á autonomía, unhas derradeiras intervencións nas que non poderá haber interrupción, sino que descontado o tempo, señor Jorquera, lle quedan 1 minuto e 26 segundos, cando queira. Sí, señor Vázquez. O Bloque Nacionalista Galego está a favor de ampliar, de reforzar o autogoberno como ferramenta para o desenvolvemento do noso país, como ferramenta para o progreso dos galegos e das galegas, como ferramenta para asegurar que Galiza poida preservar e reforzar os servizos públicos e as políticas sociais. Vostede puxo o exemplo de Alcoa. Mire vostede, Galiza é unha potencia eléctrica. Grande parte da enerxía eléctrica que se produce en Galiza destínase a abastecer as necesidades de outros mercados. E Galiza nunca extraiu ningún beneficio, e estou falando de beneficios sociais, de beneficios legítimos, desa especialización productiva. O contrario, tivo que ver como se asolagaban os seus vales, como se esquilmaban as minas de lignito para alimentar centrais térmicas que estaban entre as máis contaminantes de Europa. O BNG plantexa a posibilidade de diseñar unha política tarifaria propia que permita asegurar a continuidade de Alcoa, que permita atraer empresas en Galiza, porque en Galiza dispoñemos de electricidade abundante e barata si podemos diseñar nós a política tarifaria. Para esas cousas e para as que quere o BNG, máis autogoberno para este país. Señor Vázquez, ten vostede 1 minuto e 36 segundos. Moitas gracias. Autogoberno para defender as políticas activas de empleo. O problema da xente do empleo, exercer competencias e aplicalas, non devolvelas, como di o señor Feijóo, para unha política fiscal, sí. Para exercer unha política fiscal e poñerlle impostos á banca que nos meteu en este lío e que nos axude a salir. Para blindar o gasto en sanidade e en educación, para blindar a nosa política social, para defender a nosa lingua, para devolverlle a política e as institucións a xente deste país. Eu vou a tratar de promover unha lei de transparencia. Unha lei que lle permita a este país sabelo todo, que pasa no Parlamento, que pasa no Goberno
e que lle faga sentir a esa xente que está abandonando a política que é posible recuperar a confianza na política, a esa que está desilusionada, farta de que a engañen, a esa xente que sempre dice que non se cumple o que se promete. Eu quero dicirlle que hai que facer e vamos a facer a política de outro xeito. Eu quero dicirlle aos que están cansados e non queren ir a votar, quero dicirlle que hai que ir a votar. Que hai que ir a votar e que hai que encomendarnos de novo e remendar, arreglar, arranxar esa fidelidade, esa confianza, e iso faise dun xeito moi claro, facendo o que se di. Por iso que esta campaña ten que ser a campaña da verdade. Nadie nos pide que fagamos milagros, ten que ser a campaña de dicirlle a xente que dende Galicia podemos cambiar a vida deste país. Dicirllo con sinceridade. E, dende logo, dicirllo tamén pedíndolle que teñen que ir a votar para axudar a cambiar este país. Rematou o tempo, nos estamos tamén xa a piques de rematar, pero aínda queda a conclusión. 1 minuto para cada un dos candidatos, 1 minuto no que non poderán facer alusión ningún ao seu oponente, nin, por suposto, nesta quenda interromperse. E pola orde establecida nos seus acordos, a primeira quenda é para o Bloque Nacionalista Galego. Francisco Jorquera, o seu minuto final. Moitas grazas. Vivimos tempos decisivos, tempos nos que está en xogo o noso benestar, nos que está en xogo o benestar dos nosos fillos e das nosas fillas, nos que está en xogo que modelo de sociedade queremos, nos que está en xogo que futuro queremos para Galiza. E o 21 de outubro, os galegos e as galegas, exercendo o noso dereito de voto, temos unha dobre oportunidade. Temos a oportunidade de por fin o pior goberno que tivo Galiza na súa historia, o goberno Feijóo, pero temos a oportunidade tamén de plantar cara os recortes de Rajoy, porque votar Feijóo é darlle un cheque en branco a Rajoy para que siga ca súa política de recortes. Polo tanto, o día 21 temos a oportunidade de abrir un novo tempo político en Galiza, apostando por un cambio real que plante cara aos recortes, por un cambio real que teña un proxecto de país que quere o BNG compartir con toda a sociedade. Para iso, pido a todos vostedes o apoio. Boas noites e moita sorte a todos. Moitas grazas. Por último, a quenda de conclusión do Partido Socialista Pachi Vázquez coas mesmas normas, nin alusións, nin interrupcións. Ten vostede 1 minuto. Galicia ten futuro. En Galicia hai alternativa. Eu pido o voto para facer unha Galicia que pense nos problemas da xente. Para facer un goberno de progreso que pense e se ocupe dos problemas das mulleres e dos homes deste país. Que se preocupe dos problemas das mozas e dos mozos que están buscando emprego e non saben como topalo. Que busque un traballo para darlle a eles unha oportunidade de sair adiante en este país. Eu pido o voto para un goberno que non engane, que diga a verdade, para un goberno que lle dé oportunidades, que lle cree de novo esperanza e ilusión de futuro, que devolva a política aos cidadáns. Eu quero un goberno que crea en Galicia. Quero un goberno que crea en nós. Un goberno que nos dé forza. Un goberno que este á altura das galegas e das galegos. O voto é moi poderoso. O voto é seu. Vostede é moi poderoso. Boas noites e moitas gracias. Ata aquí este segundo debate desta campaña electoral autonómica. Aínda nos queda outro cara a cara máis. Mañá, unha vez máis á mesma hora, ás 9:30, e coas mesmas normas terán vostedes a oportunidade de ver o debate entre o candidato popular á presidencia da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, e o candidato do Bloque Nacionalista Galego, Francisco Jorquera. A vostedes dous esta noite, moitas grazas pola súa presenza aquí e moi boas noites. Grazas por estar aquí esta noite e tamén por facer que os cidadáns poidan asistir a estes debates. E a vostedes tamén, señores, moitas grazas pola súa atención e agardos, outra vez máis, mañá. Moi boas noites.